Rusia comeza a bombardear las ciudades do oeste de Ucraína, as máis próximas á fronteira cos países da Unión Europea. Un cambio na estrategia do exército ruso co que pretenden cercar as tropas ucraínas. Co aumento da ofensiva, os depósitos empezan a estar cheos e xa se ven cadáveres amoreados no exterior. ¿Qué tal? Muy buenas tardes. La ofensiva rusa continúa por todo el país. Fuentes ucranianas aseguran que esta mañana bombardearon un hospital psiquiátrico en Kharkiv. Sí, también fueron atacados una escuela infantil e edificios de viviendas. Marcos, las bombas cayeron preto de donde estades vos. Sí, en dos lugares moi preto daqui, un o sur e outro o norte. O do norte, a 138 kilómetros de onde nos atopamos, contra as 6 da mañá, as forzas rusas na cidade de Lusk bombardearon o aeródromo militar. Polo de agora, están confirmados 2 mortos e 6 feridos. A ministra de Defensa avanza en Galicia, de visita en Navantia, que España enviará máis armas a Ucraína. Margarita Robles tamén dixo que nunha semana visitará as tropas das fragatas españolas que fan manobras no Mar Negro. Se va a hacer un nuevo envío de armas y se va a enviar en fechas muy próximas. Nosotros, como hemos dicho muchas veces, somos absolutamente solidarios con el pueblo de Ucrania. E a ministra de Transportes asegura que sentará cos transportistas para falar dos altos prezos do gasóleo. Raquel Sánchez di que o fará nos próximos días e avanza que preparan medidas globais para frear o impacto dos combustibles. Ata que haxa avances, os transportistas manteñen a folga pro luns que ven, explican que o prezo do gasóleo é inasumible e que están a traballar a perdas. Ahora mismo, cos precios que temos de combustibles, o precio que traballamos é insostible. Ahora mismo a única solución que temos é parar, ou parar ou arruinar, non nos queda outra. El sector de los transportistas es un sector muy afectado, lógicamente, pero desde luego yo creo que también en un escenario como el actual yo creo que procede, ¿no?, hacer un análisis y realizar un plan que sea pues más global. Os prezos en febreiro baten o récord dos últimos 36 anos. Soben ata o 7,6%, 2 décimas máis do previsto. Levamos 3 meses co IPC por riba do 6% e iso que non recolle aínda as consecuencias da guerra en Ucraína. Natalia. Sí, o conflito deixarase notar nos datos do mes de marzo, pero o certo é que sen guerra os prezos xa estaban polas nubes. O que máis se incrementou a electricidade, custa un 80% máis que o ano pasado nas mesmas datas. Tamén subiu a gasolina e o gasóleo, incluído da calefacción, e disparouse o prezo de alimentos básicos como os produtos das hortas, os ovos, o leite, o aceite ou o pan. Estás pagando de luz o doble que se estaba pagando. As pagas nosas non suben, sube todo isto. Vai ao supermercado con 50 euros e non compra nada. Con 30 euros pouco compras, pouco de fruta e pouco máis. E Alberto Núñez Feijóo comeza esta hora unha xira por España para presentar o seu proxecto para liderar o Partido Popular. A primeira parada foi en Valencia e hoxe continuará explicando o seu programa en Murcia. Feijóo xa é o único candidato no Congreso Extraordinario para presidir o Partido Popular que se celebrará a primeira semana de abril. E hoxe víamos por primeira vez entrando no xulgado a exparella de Débora Fernández, a moza asasinada en Vigo hai case 20 anos. Declara en calidade de investigado pola súa morte e contestou só ás preguntas do seu propio abogado. Eu creo que isto é un paso de xigantes na investigación porque para ben ou para mal esclarecerá o que fixo ese día e veremos en que desemboca, non? Bueno, tenendo en cuenta que las que prestou en sede policial todas son distintas entre ellas, pues como non podía ser menos, pues la que prestou tamén pues es un pouco distinta a las demás, o sea. E non nos abandona a chuvia despois dunha tarde noite con rexistros moi altos en toda Galicia, así caía hoxe nas rúas da Coruña. En Lousame recolleron nas últimas horas 47 litros por metro cadrado. Tamén en Trimo ou Cuntis rozaron os 40 litros. Agora mesmo preocupante o vento con refachos de máis de 100 km por hora en Carballeda de Valdeorras, o Xistral ou mesmo Vimianzo. E o vento sumámoslle o frío coa cota de neve nos 1000 metros e coas temperaturas máximas baixando. E ollo no litoral, onde hai aviso laranxa con ondas de mar de fondo que poden acadar os 7 metros de altura.